o proceso de descentralización ou de autonomías en España, da construcción del Estado das autonomías en España, foi un acordo político, sin saber cal é o final, sempre aberto a discusións, a negociacións e a disputas. E agora as competencias mudaron, é dicir, hoxe unha comunidade autónoma necesita tal competencia e antes non eran necesarias. É lógico que vayamos avanzando en clarificar e adoptar máis decisións en nas institucións próximas ao cidadán. Ese é o concepto. O concepto fundamental é a subsidiariedade, que xestione aquela institución que está máis próxima do cidadán. E a partir de aí, creo que é necesario que as autonomías vayan incrementando o seu grado de competencias. Por que? Para respostar de forma máis inmediata ás demandas dos cidadáns, pero sempre respetando a lealtade. Nin a autonomía galega, nin o Estado español, nin a Comunidade Económica Europea, incluso eu creo que nin o goberno americano, son quen de dar respostas varitas máxicas, respostas globales a unha crisis durísima como esta. E a economía durou durante todos estes anos un período moi longo de prosperidade, que podemos chamar, dende o ano 90, pois estivemos vivendo 18 anos gloriosos, donde apenas a xente que hoxe está nos bancos tivera conciencia do que era unha crise. E as crises que hubo, la del batis tailandés, o la del tequila mexicano, o la del rublo rusa, o la argentina, pues fueron rápidamente engluidas por los organismos internacionales y por el capitalismo internacional. Tomaron muy poco tiempo. Y esto é unha crisis profunda, de fiabilidade, o dito, a meu xuicio, de solvencia. A autonomía ten instrumentos, algúns importantes, chamese IGAPE, planes de exportación, e ten tamén ten a capacidade de indicarlle a certas institucións financeiras, caixas de aforro, por exemplo, que poden actuar. De cada crisis aprendemos algo. A partir de ahora aprendemos que castillos en el aire no, que alegrías financieras durante un tempo tampouco, que publicidade certamente engañosa desbotámola. E, por lo tanto, íbamos a por proxectos serios. Bueno, la supervisión ten que ser rígida, e intensiva e exhaustiva. As normas claras. Para que? Para que señan aplicadas e que señan armonizadas. E logo ten que haber unha supervisión, transparencia e supervisión internacional. Eso temos que facer. Ao Banco Central Europeo, que hoxe só lle encargamos do control dos precios, temos que darlle outro cometido. Galicia por si mesma non ten dimensión. Non ten dimensión de mercado. Por qué? Porque somos 2,7 millóns de habitantes. 2,7 millóns de habitantes en términos relativos, comparando con outros lugares, pois non deixa de ser a mitade do Gran Madrid, un tercio do Gran París ou do Gran Londres. Por lo tanto, aí non podes unha empresa desenvolver economías de escala, é dicir, reducir os costes mantendo esa produción. Xuntámonos co norte de Portugal, o norte de Portugal xuntase con Galicia. Xa empezamos a ter unha pequena dimensión que nos permítenos ser competitivos e ser atractivos e, sobre todo, seductores de cara a captar capitales e producir aquí aqueles bens e servicios que se tenen valor. Pero, en definitiva, nos estamos ben situados geográficamente se apostamos por toda a vertente marítima. E a vertente marítima temos que desenvolver. Como desenvolver unha conciencia marítima? Apostando por ela. E entrando a formar parte de grandes circuitos e de rutas marítimas internacionais. Nos aí xa non somos periferia, somos epicentro. Apostemos por elo. Que temos que aliarnos con alguén? Efectivamente, sí. Entón, Galicia, norte de Portugal, pode ser a primeira fachada que ten a Europa occidental de cara aos mercados internacionais.
tanto os que teñen vencellos con América Latina e América do Norte, como aquellos que pues están próximos de África ou que conectan África con Europa do Norte. Por eso é a gran importancia que ten Galicia e a gran aposta que a meu xuicio nos temos que facer. E Galicia, por que co norte de Portugal? Porque é máis lóxico facelo co norte de Portugal que facelo ca cornisa cantábrica. Que si os polos grandes desa eurorrexión van a ser el área metropolitana de Ferrol-Coruña, el área metropolitana pivotada en torno a Vigo e os alrededores, e outra que va a ser o Porto, bueno, aí temos 3 sitios. Entón, ahora, temos que buscar esas zonas interiores, o que chaman os franceses o el arrière-pays, a parte de atrás do país. Xa temos que vincular, vehiculizar de cara a esos puntos. Para que? Para que tanto os inputs, é dicir, as materias primas ou bens que necesitan para producir os do interior veñan canalizados por aí, como que todos os produtos que transformen a zona do interior salgan de cara por la vía marítima. E ao redor deso hai varios corredores. Esa zona do interior, Lugo, conecta con Coruña, Ourense conecta con Vigo. Estamos atraendo, atenuando os desequilibrios internos. Fíxese agora que o presidente da Xunta que intenta pechar o circuito, que é Lugo-Ourense, con lo cual toda esa zona do interior está vencellada con la zona costera, que é a que va a máis velocidade, máis dinámica, pero que non deixa atrás a zona do interior, porque se non houbera un despoboamento e, por lo tanto, había unha zona de certa marginalización, que é o que se quere evitar. Primeira consideración, os desembarcos mundiales de pesca de captura, é dicir, extracción, están estabilizados nos últimos anos. Os porcentaxes de aportación da produción de acuicultura están crecendo moito. No ano 2000, entre o 15 e o 2020 serán o 50%, serán iguales. Que aposta todo o mundo? Bueno, pues a ter unha oferta pesqueira. Para que queremos esa oferta? Para o consumo. El consumo aumenta. Hai máis habitantes no mundo e esos habitantes demandan máis peixe. Como lle podemos garantizar ese suministro? A través da acuicultura. E a acuicultura, que ventaxa ten? Que é un proceso controlado. Ante eso, un ten que plantearse, temos que poñer todo o país a producir eso? Ou temos que ter un certo equilibrio medioambiental e de sostenibilidade? Bueno, pues por lógica, é dicir, nos seguimos con unha especialización productiva, pero vamos a cuidar tamén o medio ambiente, porque se non cuidamos o medio ambiente, non temos esa garantía de producción. Por eso a Consellería de Pesca que iso, vou equilibrar. Es que queda afectado unha empresa? Non, non. O problema é que non queda afectado un país. A mí encantaríame que os mesiloeiros venderan o mesilón en bolsas de kilo ou de 5 kilos ca súa tarxeta de circulación e certificando que teñen un ADN galego a través do Consello Regulador do Mesilón. E iso sería fetén, o que eu soñaría dicindo, pois eso, demostramos que somos uns bons xestores, non só produtores, sino xestores. Os mesoeiros teñen nestes momentos todas as bazas na man, todas. Teñen un Consello Regulador, con unha denominación de origen aceptada por Europa. Por tanto, poden decir que ese mesilón é galego. Ten un sistema de detección de que ese mesilón, do ADN dese mesilón é galego. Que teñen que facer? Dúas cousas. A primeira, certificar eles mesmos, ninguén máis, eles mesmos, con un papel reglado, que ese mesilón posee ese ADN que é das nosas rías. Non teñen que agardar que seña a administración a que certifique. Eles mesmos é o que teñen que facer. E entón poñamos en riba da mesa un mesilón de Nova Zelanda, que esa arista verde que teñe, el chorito chileno, e o mesilón das nosas rías, ou el blanco e pequeno de Holanda, Bélxica. E que o consumidor cada día como que queira.